A aparición duns folletos con difamación sobre Gonzalo Durán está dando que falar en Vilanova da Arousa, máis que polo que din, por quen pode estar detrás. O alcalde teno claro, poderían ser as mesmas persoas que atacaron a súa vivenda o ano pasado. El tema está muy bien encauzado, está claro quién fue y, bueno, pues que tomen las, como comprenderéis, no puedo decir nada, pero que tomen las medidas oportunas las fuerzas de seguridad, que completen la investigación y que, bueno, que empiecen ya a cometer acciones, pero bueno, está el tema perfectamente claro. Nas últimas horas, o rexedor popular presentou unha denuncia ante a Garda Civil pola aparición deses panfletos. Para Durán, grazas ao seu contido e a guinda que permite ter as cousas máis claras que nunca. Ha sido casi un favor, después de todo el daño que hicieron, casi, casi es una confesión, vamos. Además, cuando ya te das cuenta, teníamos sospechas, ¿no? De hecho, bueno, los nombres yo los había dado desde el principio, pero tan pronto empieza a cuadrar todo, dices, parece facilísimo, dice, pero no podía ser de outra forma, ¿no? Durán celebra tamén a publicación das imaxes das cámaras de seguridade da súa vivenda, nas que se ve con claridade como se produce o ataque. Malia que as forzas da orde desaconsellaban a súa difusión, o alcalde di que a resposta da veciñanza foi inmellorable. Llamadas telefónicas, sobre todo. La gente no se cortó. "Soy fulano y vi esto. Soy fulano, fulana y vi esto". Ha sido más la gente, pensé que iba a tener más miedo. No, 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 no. Claramente lo ha dicho. E engade que dos socialistas de Vilanova non agarda nada, nin tan sequera unha rectificación de Javier Dios logo das súas declaracións, nas que aseguraba que Durán con todo isto buscaba ir de vítima cun afán de protagonismo. Del Partido Socialista no espero nada. No espero nada y, bueno, pues ya hablaremos en su momento. Del Partido Socialista hablaremos en su momento. El Partido Socialista de Vilanova de Arousa, ¿eh? Ojo, ojo. Tampoco se puede demonizar a una fuerza política. O popular confía en que o caso quede resolto axiña, di que aínda hai ramificacións que se están mirando, pero que en cuestión dun mes o asunto podería quedar pechado.